Boas noites. A Operación Carioca podería repartirse en 10 macroxuizos. Así o propón o fiscal, aínda que a decisión última lle compete ao xulgado. Segundo publica hoxe El Progreso, a primeira desas partes sería a que ten como principal imputado o cabo Armando Lorenzo e que suma 17 imputados. De semellante importancia sería a peza que investiga os mesmos delitos relacionados coa prostitución nos clubs Queens en La Colina, onde o principal imputado é José Manuel García Adán. Destaca tamén a peza que implica a 14 axentes da policía imputados que serían xulgados xunto co anterior xefe da comisaría, o ex xefe de estranxeiría e o de inmigración. A xuiza considera que dende a comisaría se favorecía a algunhas estranxeiras para renovarlles o permiso de residencia. Segundo El Progreso, a comandancia da Garda Civil tamén tería a súa peza separada. Esta é a proposta do fiscal e que o xulgado comparte a grandes rasgos. Así que en breve a xuiza Pilar de Lara podería dictar o auto de separación das causas. A operación Carioca resúmese en 96 imputados e arredor de 370 testemuñas. Hoxe celebrouse o Día Internacional da Diabete, unha enfermidade que afecta a uns 2.200 lucenses. O presidente da Asociación de Diabéticos de Lugo, Víctor Herrán, lamentou a desinformación que existe arredor desta doenza. Por iso mesmo, esta mañá instalaron unha mesa informativa na entrada do HULA para que quen desexara puidera mirar o seu nivel de glucosa baixo control de persoal sanitario voluntario do hospital e de xeito gratuito. 14 de noviembre y es el Día Mundial de las Personas con Diabetes. Por eso, desde la Asociación Lucense de Diabéticos hacemos una campaña de sensibilización para todo aquel que se quiera mirar su azúcar y saber cómo está y dar a conocer un poquito más esta enfermedad. Aproximadamente, según la estadística, debe haber unos 2.000, 2.200 diabéticos en Lugo. Lo que pasa que hay un porcentaje de un 80% que son del grupo 2, que solamente toman pastillas, y el otro porcentaje de un 20% son niños y adolescentes que son del grupo 1, que se tienen que poner insulina. Hay mucha falta de información. La diabetes, si se controla y se lleva bien, es una enfermedad que se lleva perfectamente. El diabético puede hacer una vida totalmente normal, con una salvedad que se tiene que estar controlando o pinchando insulina todos los días. A muralla comeza a ter luz. A Xunta comezou coa posta en marcha dos primeiros 10 puntos de luz nesta fase de proba na que se vai elexir o modelo de luz a empregar. De momento quedaron instalados 10 puntos de luz e agora a adxudicataria debe preparar as 390 luminarias que se precisan en total. Destas, 340 irán no adarve e 60 nas escaleiras. A Xunta investirá 180.000 euros neste alumeado que se agarda que este rematado para decembro. Os anteriores focos valeran 600.000 euros e foran instalados no ano 2000, pero como saben foron obxecto de numerosos roubos e actos vandálicos que sumiron a muralla na escuridade na que estivo nestes dous últimos anos. Un ano máis este Nadal volve Xuvenlugo, un espazo de 10.000 metros cadrados con atraccións e obradoiros didácticos para nenos de todas as idades. Durante o Nadal agárdase que polo Pazo de Feiras e Exposicións pasen arredor de 20.000 persoas. Os karts que había eran karts máis de menos potencia ou máis para nenos máis pequenos. Este ano hai unha novidade importante porque vai haber karts de alta competición quere dicirse que tamén haberá espacio para que os adultos, a xente máis xa con carné de conducir, como que, <laughs> poidan tamén disfrutar desta actividade con un circuito máis grande. Tivemos que facer un circuito máis grande, será un circuito de ao redor de 4.000 metros cuadrados, o cal permitirá poder competir con coches bueno, con cars un pouco máis profesionais, non? Aparte, bueno, as actividades, as atraccións mecánicas tamén terán unha serie de novidades que podemos observar con hinchables temáticas distintas no ámbito, sobre todo, dos máis novos. Eh? E gustaríame tamén salientar o minigolf, o que é o circuito do minigolf, que tamén ano a ano cada vez ten máis adeptos, e o slot, o circuito de slot, que no que tamén haberá este ano competicións entre os nenos, o cal vai a provocar un pouco tamén de competitividade, non? Para o Concello de Lugo haberá un día de xornada de portas abertas en donde a entrada será de balde, que creo recordar que era o 10 de xaneiro. Ese día, pois é un día para todos os familias de Lugo que queiran baixar á feira exposición e que entrarán gratuitamente a disfrutar de todo o que vai haber durante o Nadal. Tamén hai un día da Deputación, ese será o 13 de decembro, tamén venres, como dicía antes, pois durante esa xornada, durante esa tarde, os pequenos terán entrada gratuita. O Pazo de Feiras ofrecerá múltiples opcións de lecer esta fin de semana. Ademais do Intergalnet, haberá o Canedupo Showcan, unha feira de mascotas na que haberá exhibicións e moitas outras actividades. Mañana viernes, día 15, si no me equivoco, haremos la presentación a las 5 de la tarde de lo que hemos denominado como el Canedupo Showcan, que es una feria canina o feria de mascotas que tendrá lugar en el Pazo de Ferias durante el viernes a la tarde, sábado y domingo durante todo el día. En esta feria, la actividad principal será el agility, que contaremos con una presencia de 60 competidores aproximadamente y tendremos entre nosotros al que está considerado actualmente como el mejor juez del mundo. A mayores, alrededor de estas actividades habrá desfiles concursos populares, charlas sobre educación canina, exhibiciones de agility, de frisbee, de habilidades caninas, de peluquería. O sea, tenemos una serie de actividades alrededor de esta competición. O manexo de vacas de alta producción e a recría de xovencas son só dous dos temas que se están tratando estes días nas xornadas técnicas de vacún de leite que se están organizando na Facultade de Veterinaria. Tratamos todos os temas relacionados co manexo dos animais para dar todas as solucións a este manexo posible para mellorar a eficiencia en todas as granxas dos nosos gandeiros, en todas as granxas de vacún de leite. Entón tratamos todos aqueles temas relacionados con todos os períodos productivos dos animais. Tratamos desde o período de transición, o manexo do período seco, como alimentar e manexar as vacas de alta produción, temas de bienestar animal para aumentar o confort destas vacas e aumentar a rentabilidade, temas de xestión de forraxes propios da explotación para tamén incrementar a rentabilidade das explotacións. E despois, para rematar, pois teremos tamén unha mesa redonda que abarca todos os aspectos socioeconómicos relacionados co sector leiteiro. A mesa redonda titúlase Sector Lácteo Galego, Horizonte 2020, e vanse tratar temas fundamentales para o futuro do sector, como a reforma da PAC e temas de base territorial, como aumentar a base territorial das explotacións e todo isto. Un sector moi importante en Lugo e neste contexto que temos de altos costes de materias primas e de menor rendabilidade das explotacións, pois queremos que seguir enseñando aos nosos gandeiros a xestionar mellor a súa explotación e a un manexo máis eficiente, pois o que se trata é de conseguir maior rentabilidade ao fin e ao cabo. O sector lácteo debe organizarse e apostar polo cooperativismo. Esta é a conclusión na que se chegou onte nunha mesa redonda organizada por Economía Digital en colaboración coa Deputación e o Grupo El Progreso. O sector lácteo galego precisa unha reestructuración urxente para non verse superado por outros mercados cando se produza a liberación da produción coa supresión na Unión Europea das cotas, o 1 de abril de 2015. Esta é unha das conclusións que onte se puido sacar do foro O futuro agroalimentario en Galicia, dentro do ciclo de conferencias que organiza Economía Digital en colaboración coa Deputación de Lugo e o Grupo El Progreso. Un dos ponentes nesta táboa redonda, o mestre de Economía e Política Agraria no Campus de Lugo e exconselleiro de Agricultura no tripartito de González Laxe, Francisco Sineiro, fixo fincapé en que a crise no sector non é só un problema do rural, senón do país. Sineiro situou a esta actividade como chave para a economía galega. Neste foro tamén participou o director xerente de Agaca, Higinio Mougán, que se referiu á reforma da Política Agraria Común, a PAC, coa que se amosou moi crítico, xa que considera que é enganosa na información que facilita sobre a xestión de mercados, porque ao seu xuízo non afronta o que calificou como unha montaña rusa e volatilidade dos mercados. Doutra banda, tamén se falou dun dos grandes problemas que afrontou a provincia nos últimos meses, como foi o peche de Alimentos Lácteos. Para Francisco Sineiro, os culpables do fracaso deste proxecto empresarial son a Xunta de Galicia e o exconselleiro de Medio Rural e actual delegado do Goberno en Galicia, Samuel Juárez. Lisardo Gómez quere escapar da euforia dos bos resultados colleitados polo Breogán. Hoxe avisou de que o partido do sábado ante Huesca non será un paseo. Yo creo que es un error. Error, bueno, porque la gente a lo mejor no ha visto jugar a Huesca, seguro, la mayoría de la gente. Pues yo sí los he visto, además me consta, como me coincide ver muchos partidos de ellos, les he visto todos los partidos y a mí personalmente es un equipo que siempre me ha gustado, ¿no? El estilo de Quim Costa ya el año pasado, a mí me encantaba. Con pocos medios ha hecho muy buen trabajo, muy buen equipo. Este año yo creo que tiene bastante mejor equipo que el año pasado, no solo de trabajo atrás, que ya eso es indudable que lo van a tener con su entrenador, sino de calidad adelante. Es un equipo más potente ofensivamente. Es un equipo que, viéndolos jugar, creo que ahora mismo solo hay un equipo que a mí me haya gustado más, que es Andorra. A mí Andorra pues, sí, me ha maravillado en algunos partidos. Huesca yo creo que es uno de los equipos, por no decir junto con Andorra, que mejor baloncesto está haciendo, tanto ofensivo como defensivo, ojo, que no solo es un equipo defensivo. Y creo que nos equivocaríamos si pensamos que aquí nos va a venir un equipo menor. Es un equipo que está realizando muy buen baloncesto, está en una dinámica muy positiva, 3 partidos ganados igual que nosotros seguidos, y eso pues en una plantilla que joven, que seguro que no tiene nada que perder aquí, va a venir con mucho desparpajo, pues se nos antoja muy peligroso. Es obvio que el ritmo alto les beneficia a ellos. No creo que si fuera muy inteligente por nuestra parte, pues dejarnos contagiar por su ritmo alocado, de presión, correr, tiros rápidos, porque realmente es lo que ellos nos van a buscar, ¿no? Ellos van a buscar que nos precipitemos. Venimos de un partido de muchas pérdidas de balón, y era algo que nosotros teníamos muy controlado. De hecho, éramos el equipo que menos balones perdía, y el año, pues la semana pasada perdimos 20. Creo que eso tenemos que tener un control. A lo mejor no es el mejor rival para conseguirlo, pero ellos seguro van a imprimir un ritmo altísimo para desgastarnos, porque ellos se encuentran cómodos en ese ritmo y nosotros buscaremos por lo contrario, ¿no? Incluso trampas tácticas para que en determinados momentos pues dormir partido, aunque lógicamente, como tú dices, pues no renunciemos a correr. Dani ayer yo creo que podía haber hecho todo el entrenamiento, se encontró mucho mejor y no lo acabó por precaución, ¿no? Incluso estamos aún pendientes del tema de la calefacción, no es la mejor temperatura para una sobrecarga y lo quisimos parar. Pero bueno, toquemos madera, todo vaya bien, ahora mismo tenemos a todo el equipo, a Palsson ya le van quitando los puntos del cuerpo poco a poco y nada, todos bien. O Ensino tentará defender mañá o seu liderato ante o Cáceres. Os socios do Lugo, o Breogán, o Azkar e o MB poderán entrar neste partido por só 1 euro. Eu penso que tanto Cáceres como Ferrol van a ser os dous equipos, pois, ou son, mellor dito, os dous equipos máis fortes do noso grupo. Cáceres o ano pasado estivo a piques de poder ascender, quedou a un só partido do ascenso. E bueno, teñen unha plantilla moi longa con xogadoras de moito nivel que sen dúbida pois van a intentar pois vir a Lugo a gañar o partido, pero bueno, diante van a ter a un Sino que vai intentar poñer todo pra que a victoria se quede aquí na casa e bueno, que podamos sumar un novo triunfo diante dos nosos siareiros e que podamos pois seguir nese posto de privilexio no que estamos agora mesmo. El club, como todos los años, ha llegado a un acuerdo de colaboración con el resto de equipos lucenses, de los más representativos, como son el Lugo, Azcar, el MB y el Breogán, para que cualquiera de sus socios pueda acceder a cualquiera de nuestros partidos por la simbólica cantidad de 1 euro para ver nuestros partidos en todos los partidos que juguemos en casa. Despedímonos cunha moi boa noticia da que lles falamos neste informativo. Os primeiros pasos para colocar o alumeado da muralla. Pero lembren que poden manterse informados a través do xornal El Progreso e do portal do Grupo El Progreso galiciae.com. Que teñan moi boa noite. Vémonos mañá. Are you kidding? I'm on my grind, so stop being 13, greedy. the regular dames, doorway to better things. DuPont registry lanes, G-Unit, no games. My life is on a tour bus, I know it's hard to love a man whose birth certificate is the cover of a magazine. Usually businessy, but in the hood of things. We have a good time, well, when no bullets are exchanged. But you got joined the game, and I'm finished with the juveniles like Lil Wayne. Yet I'm the best rapper alive. Same time you shop until it's gone. It's nothing when your credit card look like it been on the beach too long. The black the private part's longer than the flight to Japan. You can't leave me, I'm the quicksand, and it's Tim's tan. I know it ain't easy, I know it ain't easy, but you never leave me, you never leave me. That's 'cause you need me, but I ain't got time. Nope, I'm on my grind, so stop being greedy.